Moitas persoas pensan que a cárcel serve para castigar a persoas por facer cousas mal. Por unha parte é iso, pero por outra parte é para facer de persoas malas persoas boas, para que cando queiran facer algo mal, pensen no que lles pasará e non o fagan. Unha cárcel non pode ser un paraíso, porque si a xente faría cousas mal a posta. Pero como é mala, a xente non fai cousas malas para non ir. Por eso existen as cárceles.